Hoxe quero falarche das bandeiras, das miñas bandeiras, porque non todas as bandeiras son iguais, nin simbolizan o mesmo. A miña bandeira é a bandeira de todas as loitas xustas. A miña bandeira proclama que a vivenda é un dereito e non é un negocio. A miña bandeira exixe dereitos para todas as persoas, porque as persoas somos o máis importante. A miña bandeira é a do ensino público galego. E a miña tamén. A miña bandeira traballa cada día pola igualdade entre homes e mulleres. E pola cultura desde nós para o mundo. A miña é a ilusión, a esperanza, o dereito a poder vivir aquí. Coa xente que quero, sen ter que emigrar para topar un traballo. A miña bandeira combate a precariedade e quere vida digna. Mörraies a gons ma bandiel, digor da be da bes, por digue mirnie, arrues ar garradegues e trear poblu. A miña bandeira fala moitas linguas e atende a todo o mundo. É porto de acollida e tenrura entre os povos. A miña bandeira di corazóns, corazós e corazois. E sempre, sempre, como un irmán che falo. Na miña bandeira pódese bailar para facer a revolución, senón non sería a miña bandeira. É moderna, de verdade, sen trampa nin cartón. A miña bandeira sabe de afectos, de alegría, de dereitos. A miña bandeira non divide, une. A miña bandeira é bandeira de vida, de paz e de respeto. A miña bandeira canta, actúa, escribe, sorrí. Ule a futuro e sabe a esperanza. A miña bandeira é libre e aberta como un abrazo. De todas as persoas que a precisan e a queren facer súa para unha vida mellor. Por iso, esta é a miña bandeira. A túa bandeira. A nosa bandeira.